Ser do norte, com paninhos quentes, oferecer-te a noite, com medos à volta da cintura, oferecer-te a lua, com crateras abertas ao diálogo, oferecer-te o mar com pé de atleta, oferecer-te o tempo com minutos de chocolate, oferecer-te o coração com jantes alargadas, oferecer-te a vida com vacinas em dia, oferecer-te o mundo para que não possas partir, meu amor. Como dantes, radiantes, esfuziantes, os elefantes, opíparas, elegantes, as amantes e os bem falantes, meliantes, traficantes, comodantes, quartel general em Abrantes. E os bem falantes, meliantes, traficantes, comodantes, quartel general em Abrantes. Aquel día baixei ao peirao a buscala. Ela estaba de camiño. Cando chegou onde min, miroume e dime conta de que eu era unha barca á deriva, tropezando no espigón que eran os seus pés. Un anaco de pan rexeso dentro da miña gabardina é o único que me queda, dixo. E eu respondí, que é iso comparado con todo o salitre? Despois, mirei ao ceo e caeu unha gaivota fría e muda. Ela era o acantilado. Sobre a ponte íamos en cortexo, o chofer famento, un carro tocando agudo, o meu pai nunha caixa morto, e eu mirando dous namorados que ao noso paso dábanse un beiso. As ondas do mar lambendo nas rochas, a terra, a man aberta, caendo na caixa, os cipreses, deixándose levar as miñas costas. O meu pai engordou no asteleiro, as entinas, as caldeiras, de tanto soldar. Pero a súa verdadeira loita, cando veu todo perdido, foi contra os cornos do meu irmán. Unha noite que estaba eu a ler nun libro do roupero de Probes, de onde a mí, como un raio, e berroume: "Déixate de lerias e vaite fóra a espantar o diaño". Despois, deume unha vara na que penduraba unha lata. Movendo aquel instrumento, tivo entre o millo ata o amaecer. Meu pai xa daquela non tiña remedio. Dende aquí, pódense buir as ondas do mar lambendo os piares da ponte, a terra a puñados desgarrándose enriba da caixa e os cipreses caendo nas miñas costas. Meu pai ía ao asteleiro a quentar as chapas de aceiro co seu alento e á hora do bocadillo darlle un trago á botella, cravando a súa mirada no ollo de boi que daba ás grúas paradas, como obreiros colgados sobre o dique da riba. Ela deixounos, dixo que viña agora, que saía un intre por pan. Moito chorou, de tanto que chorou, dicían que o meu pai e que aquela lla faciana. Dende aquela quedou só como un can. Só trazando co seu dedo no espazo viaxes imaxinarias nun mapa xeográfico, esperando o un polo outro e os dous por ela. Eu chegaba despois de sogar a ruína que nos quedaba as cartas, escorado na travesía, como escupido das. Rozado contra a porta como un coitelo, e mentres íame desgrabando, viña el por min, logo abría e eu entraba. Cadaba eu, esperaba o seu discurso con ansia, pero sen darllo a entender. El achegábase a min como quen ten reparo. Cada día que pasa dicíame ao oído: teño máis frío, ti quéresme, verdade? E arrastrando as sílabas deixábaas caer enriba de min, para dicirme sinalando no mapa: fai un anaco estiven. Logo, como un desmaio, tendíase e quedaba dormido naquel colchón, que era unha bufamenta, sobre unhas táboas de castaño quecidas. Fora, ao lonxe, podíanse ver dende o mainel os grelos das luces das casas chiscando os ollos, os ladridos dos cans retumbar no ventre da noite, famentos como min, dun día que estaba por vir. O porto, dende alí parecía un coitelo prateado que atravesaba a ría. Aquel día baixei ao peirao a buscala. Cando cheguei onde ela, estaba a carón da mortalla, sacando nunha folla envolta un anaco de pan para poñer na súa man inerte, mórbida e fría. Pola ponte pasaba o cortexo con meu pai morto. O día enloitado, chovendo, en mala hora afinando os pasos, camiño do cemiterio, as ondas da mar lamendo os piares da ponte, os cipreses sobre nós caendo. E foi denantes de saber que as roseiras tiñan espiñas. A vacaloura dos meus soños voaba arredor da luz que cubría o espazo dunha ollada de neno. Ninguén puido nunca comprender como croa a ra, mais supuxen que tantas lúas farían amolecer os miolos intelectuais de todos os séculos escuros. Non serviu de nada. As bolboretas seguían teimando en face-la metamorfose inversa. E ocorreu que tanta vontade fixo que nacera o verme louco do carneiro. Xa non sei que podo entender entre todas estas roseiras. Danme unha comechón na pel que me pode. Sempre podemos pechar os ollos e sorrir, como sorría a morte. Seica xa non o fai, é filósofa. Hai que ter moita obstinación pra ollar o propio umbigo e dicir que é unha espiral elíptica e transversal. Xa non importa. Agarra coa man dereita a soidade e coa esquerda a liberdade e fuxe cara a ningures. No solsticio de verán poderás limpar os teus pecados brincando na fogueira de San Xoán.